Alameida, que te pasa? Estás enfadado? Vente enfadado, vente enfadado. Vente enfadado con tanta violencia, tanta violencia, tanta violencia. A ver, o que pasó en Madrid no nos gusta. No nos gusta, pero... Bueno, sí nos gusta. ¿Para qué te vamos a engañar? A ver, poñámonos serios. O que pasa que eu creo que aquí hai un pouco de inversión, a inversa dos conceptos. Tamén, inversión da outra tamén, por iso falas como falas, pero inversión dos conceptos, porque eu vexo a tirotear, bombardear, masacrar, esas son cosas que pasan. É sentarse no medio da carretera con unhas bandeiras é violencia. Que a xente morra porque non ten nin que levarse a boca, nin de agua, nin de comida, nin de nada, nin teñan medicamentos, nin teñan ningún recurso. Eso son cosas que pasan. Agora ben, que uns señores subidos nunhas bicicletitas, tic, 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 teñan que baixar da bicicletita, tic, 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 para non encontrarse coa carretera cortada. Violencia, violencia! Non sei, sigo pensando que aquí o problema é a inversión. E ti que pensas? Que non che estou dicindo que seas un invertido, A ver, poñámonos en situación que despois aquí decides que dixen cousas que non dixen, Falo de inversión dos conceptos. Os conceptos, se xa decía que el gran sabio, el concepto es el concepto. Bueno, igual sabio non era, pero dicía. Eu digo, que vaya ben, que boa falta fai. Tómate unha tila, por Dios, Alameida, tómate unha tila. Que eso non é violencia.